O Goberno de Nos Pobra volve a tender a man ao Bloque Nacionalista Galego de cara a retomar as negociacións para un futuro acordo. Aínda así este parece improbable, xa que para os nacionalistas o acontecido no último pleno, no que se aprobaron coa súa ausencia a dedicación exclusiva dun edil e tamén a designación do persoal de confianza, foi un acto de clara usurpación da democracia. A dedicación de Fanny xa está en marcha, da Concelleira de Servizos Municipais. O persoal eventual non está contratado, estamos cumprindo o que fixemos en previsión de que se non hai acordo final co BNG, nós non podemos estar 4 anos como estivemos no último mandato. Pero as negociacións para nós siguen abertas e as solicitudes está feita ao BNG dunha próxima reunión e ainda non recibimos con contestación. Veremos como van. Pero nós queremos seguir traballando nese sentido. Dende as filas nacionalistas negan rotundamente que existan negociacións con Nos Pobra e co Partido Socialista para participar no goberno municipal. Para eles, a prioridade pasa por restituir a democracia no concello. Decir rotundamente que non hai negociacións para participar no goberno municipal. Non as hai. E a prioridade para o BNG neste momento é restituir a democracia no noso concello. E digo restituir porque esta foi usurpada polo goberno de NP e do PSOE, xa que utilizaron unha falsa maioría en beneficio propio. Puxeron por diante das institucións os seus soldos e os seus postos. Que non nos engañen. Isto non é para facilitar a gobernabilidade. Isto chámase dende sempre caciquismo. Caciquismo do máis rancio. Por esta razón, os nacionalistas piden a revocación dos acordos tomados no último pleno, un paso para eles imprescindible para poder volver a retomar as negociacións. Que se queda unha pinga de dignidade no goberno de Nos Pobra e do PSOE, que convoquen coa mesma urxencia un pleno extraordinario onde revoquen os seus acordos. A liberación da concelleira e o posto de persoal eventual, dito nas súas palabras, nas palabras de Nos Pobra, dito que será ocupado por un referente de Nos Pobra.